recorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos, la buscaremos. A ver, quen era o encargado de facer a compra onte? Eu non, que a fixe na semana pasada, Eu tampouco, que me toca a próxima semana. Fioncho! Non te fagas o tolo. Sei que che tocaba a ti. A min, eu non sei, Eu creo que sí, E agora que comemos? Ia facer de xantar e temos a neveira baleira. Pois eu non penso gastar a enerxía do meu corno enchendo a neveira. E non quedan unhas galletas de nada. Iso non é unha comida en condición. Eu teño moita fame. Como solución de urxencia, convido eu a unha casa de xantar. Ben, iso gustaba ainda máis. Pero non te libras de fregar toda a semana. Ala! Recoiro co pau de estrelas. E de facer a compra esta mesma tarde. Antes quieta. Oíchesme, Fioncho. Esta mesma tarde trouxenvos a un restaurante moi moderno. E que ten de moderno? Só tes que pedir o prato en voz alta e apareceche na mesa. Xenial, pido primeiro. Niso nada. Que empece Pencas, que é a única muller. Ei, négome que se fagan distincións entre homes e mulleres. No planeta fantasía somos todos iguais. Tes razón, Pencas. Pídoche desculpas. Entón podo pedir eu. Ti estás castigado por non cumprir as túas obrigas. Alguén terá que ser o primeiro. Que sexa Pencas, que é a que máis fame ten. Eu quero unha sardiña. Eu quero un toro de pescada. Eu vou tomar zanco de polo. Eu quero un ovo cocido. Este ovo non está cocido, está fritido. É certo, trabucáronse. Pois ten unha pinta. Pero a mí non me gusta nada de nada. Veña, Fioncho, fai un esforzo e cómeo. Dixe que non lo como. Fioncho, pide que cho cambien. Quero que me cambien o ovo. Non nos cambian. Deberíamos pedir o libro de reclamacións. Isto é un libro, pero non de reclamacións. É un libro de contos. Terei que comer o ovo fritido. Título: Catro pitas. Autor: Xavier López Rodríguez. Ilustradora: María Antonia Cortijos. Editorial: Rodeira. Esta é a historia de 4 pitas que marchan vivir a un galiñeiro con 4 esquinas. En cada esquina hai un poñedeiro onde cada pita pon un ovo cada día. Pero cando levan un par de semanas vivindo no galiñeiro, descubren, non sin sorpresa, que os ovos que elas poñen polas mañáns desaparecen polas noites. Entonces, enseguida, as 4 se reúnen e deciden investigar a ver quen é o ladrón. Aos poucos días, descubren, non sin sorpresa, que a persona que lle rouba os ovos é nada máis e nada menos que a dona da casa na que viven. E non só iso, senón que unha das galiñas, que é moi espelida,
vai boiando e bota a cabeza pola fiestra da cociña e ve claramente como non só llos rouba, senón que llos escacha, bátellos, bótalle sal e fríxellos na sartén. E non só iso, senón que ademais ainda por enriba cómenos. Isto alporiza moito as galiñas, que non están dispostas a permitir ese abuso da autoridade. E enseguida as 4 se xuntan para pensar un plan para acabar con ese problema. Primeiro pensan que o mellor será que agochen todos os ovos cantos poñan. Pero claro, se fan iso, din unha delas, seguramente a dona nunca máis lle poña de comer, e iso non pode ser. Despois pensan que o que poden facer é, cada vez que a dona da casa entre no galiñeiro, todas á vez poden atacala. Pero claro, se fan iso, di unha das galiñas, seguramente a dona as meta na pota do caldo, e iso tampouco pode ser. E entón comenzan a darlle voltas e voltas e voltas á cabeza, ata que unha delas ten unha idea. O mellor que poden facer é que dos 4 ovos que poñen cada día, separen un deles e o leven a un niño secreto. E así, collendo cada día un ovo de cada galiña, poden chegar a xuntar uns cantos ovos para chocalos. Iso é exactamente o que fan. Detrás dunhas táboas vellas que hai no galiñeiro, entre as 4 galiñas van levando palla pouco a pouco ata que construen un niño secreto. E cada día levan un ovo para o niño. E ademais organízanse por turnos, de maneira que cada día unha galiña queda no niño secreto chocando e outra queda á porta vixiando. E así van levando ovos, ata que xuntan case unha dúcia. E un día, cando unha das galiñas está facendo o seu turno de chocar e outra está facendo o seu turno de vixiancia, comenzan a escuitar un sonido moi extraño, un ruido como de algo que escacha. As 2 galiñas que están no niño secreto alporízanse moito e van correndo a buscar as outras 2 que están no galiñeiro. E cando chegan ali e están as 4 en derredor dos ovos que teñen ali agochados, observan con sorpresa como de cada ovo está salindo cada en seu pitiño. As 4 galiñas alegranse moito porque é a primeira vez que teñen pitiños e enseguida comenzan a arreglar a ver que pito é de cada galiña. Pero aí preséntaselles un problema, porque os pitos van os 12 en reco a todos os lados, e se os chama unha galiña, ala van os 12 detrás, e se de repente os chama outra, ala van os 12 detrás, e non son capaces de repartilos. Finalmente, chegan a unha sabia conclusión, que son as 4 galiñas, as nais dos 12 pitos. Queremos verte na galega, porque os nosos colegas, xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Xuntos viviremos aventuras e faremos algunhas loucuras. Viaxaremos polo espazo e faremos chocolate nun cazo. Queremos verte na galega, porque os nosos colegas, xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Iremos ao fondo do mar e falaremos cun oso polar. Moitos libros leremos e cun poeta nos atoparemos. Queremos verte na galega,